proceso de expediente, pero non contestou as preguntas que se plantexan. Fala vostede de autorización suspensiva. Hai un informe da Xunta de Galicia que dice que non se contempla a vinculación total da superficie, porque, además, está en litixio, está no xulgado. Un dos propietarios ten denunciado no xulgado que é usufructuario, igual que a súa nai, dese espacio do Pazo de Rubián, e que, polo tanto, non se cumpre a vinculación total da superficie. E iso dicen vostedes nun informe, ademais. Por tanto, a día de hoxe, hai unha autorización que está funcionando, hai un campo de golf que está funcionando, que ten actividade, pero que incumple coa louga, no sentido de que non hai unidade total na vinculación da superficie aos usos utilizados. Pero despois, vostede deu todo unha repaso sobre o procedimento administrativo leguleio desta situación, pero non respondeu a outra cuestión que para non ser fundamental e que está na pregunta escrita. O fiscal pregunta por que se modifica o uso inicial para que se fai o expediente co uso definitivo. Dice que hai unha contradición flagrante entre o procedimento inicial e a resolución definitiva da Xunta de Galicia e que, polo tanto, eso vai estar investigado pola Fiscalía por presunto fraude. Explíqueme vostede eso. Como é posible que se inicie un proceso para unha cuestión e se utilice unha resolución definitiva que é distinta ao inicio do proceso? E iso é o que di o fiscal, non o dice ni siquiera a Alternativa Galega de Esquerra. Por tanto, deberían de vostedes poñer encima da mesa e explicar a que se debe eso. Evidentemente, concordo que é difícil con persoas que están inmersas en un montón de situacións legais complicadas e que asumen responsabilidades políticas cando teñan que dar un paso atrás e deixar a xente que non ten ninguna responsabilidade penal encima, ou, cando menos, alguna investigación penal encima, de ser capaces de falar destas cuestións. Pero eu defixen dúas preguntas concretas. A día de hoxe non están todos os requisitos cumplimentados e, polo tanto, non podría ter actividade ese centro. Vostede non me aclara a situación. Plantexa, ademais, e o que non hai unha fiscalización da realidade sobre o territorio. Dice, ocupacións mínimas imprescindibles auxiliares. A un clube de socios vostede chama instalacións mínimas auxiliares, porque no proxecto fala de cafetería, espacio para os paus, servicios auxiliares, pero ali hai un clube. Hai un clube social que non ten nada que ver co que se presenta no proxecto. Por lo tanto, hai un incumplimento flagrante de control e fiscalización de que se axuste a realidade o que está feito sobre o proxecto inicial. Hai outra pregunta sobre a cuestión medioambiental. Se eliminaron especies que están protegidas e vostede tampouco me contesta sobre eso. Por lo tanto, a credibilidade de a súa pregunta é moi limitada, primeiro, porque non responde ás tres cuestións fundamentais. Respeto medioambiental, informe sobre os espacios protegidos, situación definitiva a día de hoxe, pode estarse utilizando ese campo de golf cando se incumple a louga e hai un escrito de vostedes mesmos donde se recoñece que non se pode vincular a totalidade de superficie porque hai un dos propietarios, un dos usufructuarios que reclama que non está de acordo e que ademais ten presentado perante o xulgado esta situación. Esa denuncia perante o xulgado é a que fai a intervención da Fiscalía e, polo tanto, a Fiscalía investiga o procedimento dende a Xunta de Galicia por irregularidades da propia Xunta de Galicia durante ese proceso. Eso é o que me ten que contestar. Se non me contesta, estarei afirmando aquí que unha vez máis a Administración Autonómica e as Administracións Locais se poñen, digamos que, todo a disposición dunha empresa privada para que faga negocio sin que cumpla a normativa vixente. E iso, dende logo, para non ser francamente lamentable. E tamén queríamos preguntarlle como entende vostede que ante un campo de golf que todavía non ten todos os permisos, un campo de golf que está sendo investigado o seu procedimento pola Fiscalía, que lles parece a vostede que se utilice carto público para facilitarlle os accesos necesarios para que esta infraestructura poda utilizarse, porque é absolutamente inaceptable que unha das condicións que teña os servicios necesarios para que se poda instalar ese campo de golf sexa sufragada con cartos públicos que non teñen máis utilidade que o beneficio privado desa empresa.